Que emoción. Bueno, la verdade é que teño aquí un discurso preparado, pero que teño que falar dentro do corazón. Así que, rector magnífico, rector Ernesto, que está aquí, autoridades, membros do claustro da Universidade de Coruña, de outras universidades, amigas, amigos, moitísimas grazas por estar aquí, por facer este día tan especial para mí. A verdade é que non me podía imaginar eu, hai 26 anos, que un día iba a recibir unha chamada do doctor Moisés Cande, unha chamada así moi cariñosa, anunciando nada menos que nominaran como doctora honoris causa. É que importante para mí, porque de verdade que é voltar aquí hoxe, un pouco é voltar a esa ilusión daquela estudiante que estaba facendo prácticas e pasou deso do laboratorio a realmente vivir o que é a ciencia. Así que eso quería compartirlo con vos. Por suposto, grazas, non obvio dicilo, a todas as persoas que foron parte detrás deste nomeamento. E quero empezar tamén, por suposto, este é o discurso que tiña pensado de pasar a acción no campo dende a investigación, a empresa e a saída de tratamento. Pero antes desto, por suposto, parabéns, doctor Emily Brown. Está claro polo seu discurso por que tantos recoñecementos, entre eles esta medalla de honor da Academia de Estados Unidos e moitísimas outras. Eu creo que salimos de aquí hoxe con respeto a anestesioloxía, e dende logo eu quero que me opere alguén que sepa tanto como vostede. Porque está claro que non hai moito que descubrir cada día. Como non? Moitísimas grazas a doctora Esperanza Fernández. Realmente a laudatio estou emocionada porque non só que é moi detallada, que é moi sentida, pero para mí, teño aquí a foto que era o colexio universitario. Empecé aquí a asignatura de Bioquímica 1 e Bioquímica 2, eso é verdade, é así. Foi as asignaturas que máis me encantaron en toda a carreira. Así que tamén quero aproveitar, estou aquí, para darles unha aperta a todos os docentes, todas esas persoas que estimulan, que fannos pensar, e que moitas veces, sen saberlo, van a influir na vida de nosos moitos estudantes, como foi naquele caso comigo de Esperanza. Así que moitísimas gracias. Para empezar o discurso, estaba pensando quizáis unha frase que resume un pouco a trayectoria de moitos científicos, de feito a miña propia, non? É unha frase maravillosa do Noneno Balbino, de Xosé Ineira Vilas. Él decía, nos vimos ao mundo cunha forxa de preguntas. Que bonito, verdade? E eu creo que o que nos distingue a uns científicos de outros é precisamente esas preguntas que escollemos, pero tamén como as imos renovando, e como imos descubrindo, pero non só eso, como imos enchendo tamén esa alforxa de exclamacións, de esos momentos de ilusión, de buscar algo novo. Así que eso que quero compartir hoxe con vos. Un pouco como eu fui modulando esta alforxa, unha palabra que creo que é preciosa, maravillosa, en galego. Xa sei que para moitos ten unha connotación futbolística, pero realmente é unha palabra moi antiga que xa se utilizaba no século XVIII, a fouteza. A Real Academia Galega define a fouteza como ímpeto, como valor, como firmeza, como decisión, como coraxe. Eu creo que eso a min, en moitas ocasións en que vou compartir con vostede, pois realmente axudoume moito na carreira. Así que vou a en tres partes. A primeira é a orixe, como os distintos influentes, como persoas realmente formaron en mí, impulsaron en mí este actitude de afouteza. Logo vou a pasar a como, con esas experiencias, pois pasei a fouteza de decidir durante a carreira. E finalmente terminarei con a fouteza, pero tamén a fouteza que nos afecta a todos a nivel colectivo.
leccións de vida, os referentes. Para min, as primeiras leccións de vida veñen da casa. Eu creo maravillosamente porque o esforzo, a cultura do traballo, e por iso é algo que creo que deberíamos ter todos presentes neste momento. Se queredes, podedes aplaudir, porque es que este é un momento moi importante. Outro aplauso para a segunda das miñas, creo que a referente máis importante para mí, esa miña nai. Está aquí conmigo tamén. Bueno, non me emociono. Marisol, hai que facer codos. Ese facer codos é facerse espazo, pero un espazo sin invadir os demais. É moi importante porque eu en cada charla, en cada conferencia, cando estou en situacións de responsabilidade, recordo esta frase, porque para mí é realmente a forteza, é dar un paso adiante, porque as oportunidades hai que crealas, así que aquí sí que podemos aplaudir. Parte do protocolo os aplausos, pero bueno, a verdade é que son tan importantes para mí. A terceira lección ven de Margarita Salas, que aprendí no momento que entrei no laboratorio. Margarita sempre dice o rigor, hai que cuantificar, hai que repetir. Eso é importantísimo porque a validación é esencial. De feito, hai estudos recentes de grandes compañías que demostran que só entre o 15 e o 25% de estudos de alto impacto sobre estos problemas reproducibles. Así que creo que desde aquí temos que reflexionar e creo que é importante en estos momentos de presa, de presión por publicar, hai que favorecer a calidade en fonte da cantidade. Así que eso é unha mensaxe moi importante. A cuarta lección ven de Scott Lowe, do Dr. Scott Lowe, que Esperanza xa comentou que foi o meu supervisor de postdoctoral. Scott decía, if you ask boring questions, you get boring answers. Se te faz unha pregunta aburrida, vas a ter unha resposta aburrida. E creo que esa é tamén unha lección de forteza, de pensar en grande, non? E a quinta é do Dr. John Borges, que era o director do Departamento de Dermatología cando empecé na Universidade de Michigan. A frase te dela aquí, pero un pouco o que quería decir que realmente debemos ser boas persoas. E parece moi simple, pero realmente a xente pode ser agresivo, pode ser ambicioso, pode ter así incluso mal carácter, e a mellor podes chegar a ser un xefe, pero para ser un líder que emocione, un líder que a xente que va a seguir, eso consíguese con respeto. E de aí creo que hai que ser boas persoas, aunque a veces non é tan fácil, tan sincero. E con estas 5, digamos así, leccións de vida, pois modelos un pouco a miña carreira, entonces empezan as decisións. Hai moitas decisións que un científico pasa ao longo da súa carreira, pero unha das máis importantes para mí foi elexir o tema de traballo. Eu elexín o melanoma, que teñen aquí unha foto. O melanoma non me ven de melanos de negro. Os egipcios xa sabían que este é un tumor agresivo. E de feito, cando eu empecé, que era polos anos 2000, tamén considerábase unha caixa negra. Unha caixa negra porque era agresivo, porque lesións de pouco máis dun milímetro de grosor tiñan a capacidade de diseminarse polo organismo. Ademais, a vida media do paciente era terrible, prácticamente pouco máis dun ano tras un diagnóstico con metástasis. Ademais, resistencias a quimioterapia, inmunoterapia, radioterapia. Por eso, tamén parecíame un reto, pero tamén un hábito no que eu creía que podía contribuir. Entón, realmente a miña carreira está orientada a identificar novos marcadores, novos tratamentos.
a pregunta sobre como empezamos. Pois eu pensei que para entender o tumor tiñamos que entender primeiro as células de partida que dan lugar a estas lesións. E as células de melanoma son os melanocitos. Reciben o nombre porque son as que producen melanina, que son os responsables de que nos poñamos morenos. Estas células son células que están preparadas para proteger, para evitar que tiñamos cáncer cando recibimos exposición solar. E a partir porque están na pel, están expostas, adquieren moitísimas mutacións. De feito, todos temos mutacións. Bueno, estou tuteando, pero vale, todos temos mutacións. E temos lesións que son benignas, que son os lunares. Pero, en algunas circunstancias, o que ocurre é que esas lesiones, esas mutacións, acumúlanse de tal maneira que temos xa a fase maligna que é o melanoma. Entón, as primeiras estudos en Michigan eran relacionados con entender como estes melanomas superan esos mecanismos de protección e por que son tan agresivos. E de aí pasamos ao que é xa o CENIO. Por que o CENIO? Bueno, o CENIO porque, bueno, non só porque era España, que tamén, pero era porque os mellores centros de investigación a nivel mundial. E además era un centro no que eu podía abordar o melanoma de unha forma máis global, a nivel de todo o organismo e con grandes colaboracións clínicas e tamén científicas. Aquí teñen as preguntas máis importantes que nos fomos facendo. A primeira é entender mellor esos marcadores que distinguen os lunares dos melanomas, logo a visualización das metástasis, entender por que a agresividade, particularmente por que este tumor evade os mecanismos de protección naturais que temos do sistema inmunitario, e logo, bueno, pues intentar, con esta información, desenvolver novos tratamentos. Aquí teñen, bueno, son portadas de moitas revistas porque, bueno, a verdade é que tiven sorte, xa falarei, teño unha foto final do equipo, o meu equipo é fantástico, estou eu aquí, non por mí, senón tamén por eles. E, bueno, que os ibades contar, o sea, porque hai moitas cosas das que lle podía falar. Esperanza, gracias por esa elaboración, por ir recorrendo así paso a paso os distintos, bueno, resultados e impacto do grupo. Pero vou mostrar un vídeo. O vídeo son 2 minutos, pero son moi sinceros. Son 2 minutos que resumen que é o melanoma, por que tan agresivo, logo os modelos animais que utilizamos para que emiten luz porque están modificados para visualizar como estes melanomas inician e progresan, e logo vai pasar a unha proteína particular que descubrimos, e logo vou voltar a aspectos de estas investigacións. Os colaboradores. Bueno, pois, unha vez que tiñamos estos modelos, pois, ademais de visualizar as metástasis, utilizamos estes animais para ver compostos que podían apagar o proceso de desarrollo do tumor e o proceso de metástasis. Bueno, pois, chegou un momento que por suposto, publicacións, pero é importante o grupo, non? Naquele momento era postdoctoral no meu laboratorio, da miña Tormo, pois un día chegou e dixo Marisol, por que non vamos máis alá e creamos unha compañía? E así empezou Bioncotec Therapeutics con un composto naquele momento era BO110. Empezamos tamén porque era casi a única maneira que tiñamos de pasar do laboratorio ao que ao ensaio clínico, porque son realmente moi costosos e só se pode conseguir con financiación de gran nivel. Entón, bueno, pues empezamos con Bioncotec Therapeutics e para min foi tamén unha lección, toda unha lección de humildade, porque era empezar un tema novo de patentes, de estudo de mercado, que eu realmente non era a miña, digamos, área de coñecemento. Así que eu di un paso ao lado, tamén o valor, eu creo, de delegar. Cando delegas un equipo deste estilo, pois Bioncotec Therapeutics convertirse en Highlight Therapeutics, hoxe ten actividade en 18 países, en hospitais en España, en distintos en Europa, en Israel, en Estados Unidos.
7 ensaios clínicos, ¿no? E para mí iso pois, é tamén unha das grandes satisfaccións da miña carreira. Hai moitos momentos importantes, realmente, que foron emotivos nese proceso. Primeiro, por suposto, o primeiro ensaio clínico. Pero se teño que destacar foi cando un día recibí unha chamada, esta persoa, esta paciente, que me permitiu mostrar a foto, Juana, chamaba porque quería coñecer as persoas detrás dese composto porque estaba libre de enfermidade e quería compartirlo con nós. Eso saltou a prensa tamén porque foi moi emotivo. Como ela, nos traballamos os científicos, o equipo clínico, para que haya máis persoas así con este tipo de resposta. Iso foi cando montamos unha startup. O paso seguinte, aquí, era, claro, cando empeza a ver a situación da ciencia en España, o difícil, a veces decimos que facemos milagres coa financiación que temos, era claro que había que facer codos máis alá do laboratorio. Entón foi cando empecé presenteime ás eleccións para a Asociación Española de Investigación sobre Cáncer, que é a SEICA, fui vicepresidenta, presidenta. En a SEICA montei moitas iniciativas, pero unha que me parece, que quixera compartir con vos, con ustedes hoxe, é a SEICA Muller, a SEICA Mujer. Por que? Porque é verdade que somos moitas mulleres empezando a carreira, particularmente en biomedicina, moitas menos en outras carreiras STEM, pero somos todavía moi poucas en postos de alta responsabilidade. Isto está sendo así desde hai décadas e as cifras casi non melloran. Entón, é necesario incidir en establecer programas para mellorar estas cifras. Aquí tenen, conócelas, foi importante porque conseguimos que máis de 300 investigadoras chegaran e conectasen con máis de 30.000 alumnos e alumnas por toda España, un pouco para romper ese estereotipo de xénero e presentar mulleres profesionais detrás da bata. Pero estas accións non están dirixidas só para mulleres, son accións tamén para os compañeiros, para vos, porque romper estas cifras, estes estereotipos, ten que ser unha acción conxunta. Ademais, en a SEICA, tamén participei porque era importante impulsar a xuventude, a SEICA Xoven, para facilitar a integración entre a investigación básica e clínica, e agora tamén lanzamos a SEICA Internacional, un pouco para establecer redes de contactos. Porque, claro, temos moitísimo talento neste país, pero non podemos perder ese talento, temos que recuperar non só talento español, por suposto, talento internacional. E aquí, quero aproveitar, tiña aquí, as accións reivindicativas. A verdade é que, mirando estas fotos, son fotos que hai que insistir en distintos aspectos de mellorar a investigación, pero recollín unhas fotos tamén, porque me parece moi importante recoñecer o xornalismo galego. Hai aquí compañeros entre nós que realmente para min se ten sido moi importante, porque desde antes de vir a España ata todo o recorrido, hasta a última publicación, o último proxecto que nos concederon, e por suposto tamén este acto honoris causa, así que moitísimas grazas por estar tan atentos. E isto é un pouco o que é a ciencia, o que é ver o cancro desde a investigación. Pero eu, cando contaba nas entrevistas, en congresos, falaba de cifras que non nos gustan. Son cifras de que 1 de cada 2 homes e 1 de cada 3 mulleres vai desenvolver algún tipo de cancro se vive suficiente. Esas cifras son así. E son así, e son verdade, e podo decir, desafortunadamente, que é un caso tamén. Son un caso dos 300.000 diagnósticos de cancro en España, e 20 millóns de diagnósticos a nivel internacional. Pero tamén son un exemplo, e por iso teño que insistir, e non podo resumiñalo máis, do valor da ciencia, de como a ciencia realmente cambia as perspectivas de vida. Eu estou aquí, estou ben, gracias a tratamentos
dirixidos por moita xente, que investigou moita xente, que participou en estado de estudios clínicos. Así que a mensaxe tamén é de agradecemento e de esperanza. Pero non nos podemos conformar. É verdade que temos que pôr en valor a ciencia e a investigación clínica en España. España, teñen aquí, é o terceiro país por número de pacientes en ensaio clínico, por detrás de Estados Unidos e por detrás de China. Eso é porque temos profesionais magníficos, porque temos tamén infraestructuras que permiten. Se está intentando... Sí. Claro que sí, hai compañeros aquí de distintas jefaturas de oncología. É verdade, agora mesmo a supervivencia media, hai cancros con mellor pronóstico, cancros con peor pronóstico, a media está un 60% de supervivencia, pero non nos conformamos, temos que chegar ao 70% no 2030, e por iso moitas entidades, eu participo tamén con a Asociación Española contra o Cancro, temos ese objetivo de mellorar. Porque hai muchos, aquí listei algunhas reivindicacións, e vou pasar a ler, pois non vai facer un pouco largo, pero entre os retos que quedan pendentes, primeiro, creo que é necesario reivindicar que os pacientes e as súas familias, estaba contando eu así tamén, e verdad, así non digo, os pacientes e as familias non estén desamparados por falta de información. O sea, información. O segundo, cómpre garantir un acceso máis rápido e equitativo ás tecnoloxías e aos tratamentos. Non é aceptable un retraso de máis de 600 días para que un novo tratamento composto pase a estar disponible no Sistema Nacional de Saúde en España. Ademais, a ciencia ten que chegar canto antes aos pacientes. Na actualidade é posible secuenciar completamente un tumor, estánse desenvolvendo distintas tecnoloxías para un diagnóstico molecular e para un seguimento máis preciso, pero estes avances non están chegando ao paciente por razóns de custo e tamén por falta de infraestructuras, algo que temos que mellorar. E resolver esas barreiras require a fouteza. Neste caso vai ser unha fouteza con esforzo colectivo. E dentro deste esforzo creo que a universidade ten moito que decir tamén. E por iso quería ter unhas palabras para a Universidade da Coruña. Eu teño unha sorte de formar parte do comité asesor externo do que era a ocupación estratégica do CICA e do INIDIC. E realmente alegrame moitísimo ver como ambas instituciones siguen progresando e tamén, como está a interacción con outros centros de investigación e centros clínicos, e animos realmente a que se vades nesa clínica. E por suposto tamén por esta Universidade da Coruña, que estou moi orgullosa, e tamén unha reflexión respecto á Universidade da Coruña no seu conxunto, non? O plan estratégico, o lingua plan estratégico con moito cuidado, sei que estades renovando, e parece moi importante estes 5 puntos, non? De enfatizar o que a docencia, a internacionalización, a investigación, a transferencia, o coñecemento, e logo, por suposto, aspectos de financiamento. É algo moi importante tamén a responsabilidade social. Así que, parabéns e continuade nesa actitude. Ademais, a Universidade de Coruña, que tedes aquí, forma parte de toda esta rede de investigación de CIGUS, moi importante, por suposto, toda a actividade de inteligencia artificial a través de CITIC tamén, así que, moitísimas grazas, e xa sabedes que contades comigo para todo o que necesitedes. Cando se fala de ciencia, como non, estando en Galicia, tamén me gustaría, teño que falar da Xunta. E creo que, para valorar moi positivamente moitísimas actividades que teñen aquí en Galicia, Talengal, de Gaia, Oportunios, Retorno a Talento. Creo que, a mí me gusta ver como esa alforxa tamén se está enchendo de actividades, enchendo tamén de oportunidades. Pero claro,
Isto hai que mellorar, porque Galicia é verdade que está a invertir moito, pero estamos lexos da media europea, de 2,4 máis ou menos por cento. Así que creo que tenéis moito que facer, pero podedes contar comigo porque hai talento e porque hai potencial e porque Galicia se merece. Xa, pois con isto vou pasar unhas reflexións. Estas son reflexións de futuro que tamén vou ler para que sexan así un pouco máis condensadas. Son reflexións, primeiro, para o novo ano. Unha mensaxe que non vos conformedes, avestádevos, pensade naquilo que os ilusiona buscar axuda, porque os grandes cumios superanse en equipo. As administracións. É imperativo construir a longo plazo máis alá dos ciclos electorais. A ciencia non é un gasto nin un luxo para tempos de balance, é unha decisión estratégica. Saltei o profesorado, pero volvo a él, porque é importante. O profesorado é ensinar, gracias por ensinarnos a pensar e a aumentar vocacións, porque todos lembramos a que nos cambiou a maneira de mirar o mundo. E logo, como non, as administracións. Eso xa o contei, pero logo os pacientes. Entonces, non somos números en estatísticas, nin proveedores pasivos de mostras para investigación. Temos dereitos a información, a unha segunda opinión, a un trato humanizado, a sermos escoitados e a acceder ao mellor diagnóstico e tratamento posibles. Non aceptemos menos. E, finalmente, a todos nós. A ciencia non é patrimonio exclusivo da comunidade científica. A ciencia é un valor colectivo. Defendela significa contribuir a mellorar a calidade de vida en beneficio de toda a sociedade. E xa, como non, para rematar as grazas, primeiro, o meu equipo. Este é un grupo fantástico, unha actividade que temos aquí de máis investigación para máis vida. Teño que decir que son especiais porque en momentos difíciles están aí, e aí des o valor de traballar en conxunto. Pero tamén, moitísimas grazas e moitísimas xente que tiña que agradecer en as SEICA, Asociación Española contra o Cáncer, Executivas de Galicia, compañeras de a ciencia, por suposto das academias da que formo parte, a Academia de Galicia das Ciencias, a Academia de Farmacia de Galicia tamén, a Academia Nacional de Farmacia. E, por suposto, a todos vos por estar aquí comigo neste momento, tamén a miña familia, por suposto, que son a parte esencial de mí. Teño unha foto final que quería mostrar. Esta foto é para agradecer a José Antonio, unha compañera. A cada etapa do camiño, xa sexa no laboratorio, nunha sala de espera, ou gozando de tantas postas de sol en moitas viaxes. Porque disso se trata, de seguir avanzando, de facer novas preguntas e construir un futuro con ilusión.